Ola, o meu nome é Mada Barreiro e o que vos veño a contar hoxe é as barreiras que temos que saltar as persoas con diversidade funcional. Sobre todo, se naciches muller, ainda son un pouquiño máis altas. A min, o que me chama moitísima atención sobre a miña persoa é como me mira moita xente, non? Que non me coñece, evidentemente, porque os que me coñecen non me miran así. Pobriña, vamos a axudar, está enferma, padece unha enfermidade. Eu non padezo ningún tipo de enfermidade, nin sufro, nin nada diso. Non se diso, son unha persoa positiva, alegre, cunha vida totalmente organizada, cun traballo. Claro, así que xa presupón que si non tes un corpo, un físico normal, por decirlo de alguna forma, xa non podes ir polo mundo ou comprar dos outros da outra xente que igual mide 1,80 e son guapísimos e guapísimas e rubios e rubias. Entón, claro, a mí eso, a verdad que me chama moitísima atención, non me molesta, porque vamos, a caída que teño, xa nada me... Como que me dá un pouco igual, sabes? Outra cosa que me sorprende tamén é o entrar no mundo laboral. Iso sí que me costou, non? Pero bueno, en Galicia temos asociacións que axudan a nivel de estudios, facendo cursos, preparando oposicións, non só a nivel profesional, sino tamén a nivel emocional, que é importantísimo, polo menos no meu caso, non? Cando preparei as oposicións, tive apoio dende o momento que presentei a instancia ata o momento que me incorporei na miña plaza. Eso é importantísimo. Tamén as asociacións non somente ofrecen axuda ás persoas que temos diversidades funcionais, senón tamén ás súas familias. Eu, no meu caso, non preciso axuda na hora de lavarme, de alimentarme, de pasear, de socializar. Eu, por fortuna, non preciso. Pero hai moita xente que sí, que é totalmente dependiente, que necesita das súas familias para todo. Entón, esas familias tamén necesitan un apoio que ofrecen estas asociacións que lle chaman respiro familiar. Entón, o que fan é llevar un fin de semana, unha ponte ás persoas con discapacidade, de campamento, facer actividades, así as súas familias como que teñen ese fin de semana para eles. Bueno, por a miña parte nada máis que desexar que o 2020 sea un ano de moitos cambios e moitísimo feminismo.